lienzo ven tocándome falas, a tarde far relucir, verano y picando picaras, y otra vez voy a dormir. Apaixoado do xornalismo, tras pasar parte da súa vida en medios de comunicación, Manolo Fraga puxou en marcha hai 20 anos a súa propia empresa Vía Láctea, dende onde segue vinculado a este mundo da información, comunicación, seguimento de medios, deseño ou organización de eventos levan o seu sinal de identidade. O galego é para min unha lingua coa que convivín de rapaz, unha lingua que logo estudiei na universidade, unha lingua coa que tive unha relación un pouco enososa, nun sentido de que me irritaronme bastante aquelas leas que houbo entre o galego oficial e os lusistas, e logo co tempo abrín bastante o pensamento e pareceume que todo é riqueza, todas as variantes da lingua, todas as expresións, máis alá dunha norma que naturalmente debe imperar para que, como convención que é, poidamos estar todos de acordo á hora de expresarnos e basicamente de escribila. No meu ámbito profesional, nos primeiros 20 anos en que traballei moito na radio e nos medios de comunicación, o galego para min foi imprescindible, foi unha lingua que usei moito, moito, co castelán, nas emisoras privadas, convivindo tamén co galego, evidentemente, e logo xa na miña última etapa na Radio Galega, pois de maneira rutinaria e de forma continua. E logo xa nestes 20 anos que levo con Vía Láctea Comunicación, pois o galego é absolutamente imprescindible. É unha lingua que se non usásemos, pois probablemente non existiría a Vía Láctea. A miña arela con respecto á lingua galega sería que a utilizásemos máis de forma natural, non de forma obrigada ou de forma diglósica, en fin, por usos e costumes, en función dos usos sociais ou das situacións e da xente coa que estás, non? Que verdadeiramente fósemos quen de usala de maneira moito máis natural, menos impostada.